Os xogadores dun e outro equipo aínda non fixeron a súa aparición sobre o céspede. Como saben vostedes, hoxe unha xornada loita contra a droga. A priori estaba previsto que os dous equipos saíran conxuntamente portando unha pancarta "Engánchate á vida". Vexamos se se cumpren ou non estes preparativos, como decíamos que estaban previstos a priori. A xente apaixoante esperando a saída de ambos os equipos, unha afección volcada co Real Clube Deportivo. É o maior entrada de afeccionados no estadio de Riazor desde a modelación despois do Mundial 82. Lembremos que en números o récord está establecido precisamente naquel encontro fronte ao Rayo Vallecano, no que tamén o Deportivo se xogaba o ascenso. Sen embargo, en canto a recadación, no encontro de hoxe o Real Clube Deportivo bateu todos os récords da súa historia. Vamos a falar co presidente, inda que non é protagonista directo, si indirecto. Estará contento con esta entrada que hai esta tarde en Riazor? Yo creo que es impresionante. Creo que es un poco la antesala de lo que puede ser el año que viene prácticamente toda la liga, ¿no? Referiéndose a estar en primero Deportivo, claro. Yo no lo dudo, en este momento desde luego no lo dudo, ni un solo instante. Gracias. Xa poden observar nas imaxes que mesmo nos edificios colindantes co estadio de Riazor, os afeccionados nas fiestras tratando de observar algo do que acaece aquí dentro no estadio de Riazor, engalanadas esas fiestras, e observen o optimismo dos afeccionados agardando o principio do partido. Se demora lixeiramente a saída de ambos os equipos o céspede de Riazor. Vamos a falar co capitán Gil nestes momentos previos a sair. Gil, hai que sair a gañar esta tarde. Sí, tenemos que darlo el todo, es el último partido, nos tenemos que dejar la piel en el campo si queremos conseguir el triunfo. Estades con moita moral, vese agora. Perdón, no te he entendido. Que se está con moita moral, estades con moita moral. Pese que el equipo está muy mentalizado, sabedores de que vamos a ganar porque no podemos defraudar a la afición. As verbas do capitán Gil, o sentir dos xogadores do Real Clube Deportivo. En estes momentos fai a súa aparición o Murcia sobre o céspede de estadio de Riazor. Os asubíos prácticamente ensordecedores. Aí teñen os xogadores do Real Murcia, un Real Murcia que ocupou a meirande parte da temporada o primeiro posto na clasificación xeral, mesmo chegou a ter 9 puntos de vantaxe que prácticamente semellaban a asegurar o seu ascenso, e sen embargo hoxe teñen que xogarse todo aquí en Riazor. Señor González Leque, nervioso por este partido? No, responsabilizado. Los dos rivales se juegan el ascenso. Como escoitaron vostedes o árbitro do encontro, responsabilizado por este encontro que vai a xogar tanto Deportivo como Real Murcia, nos que os dous equipos se xogan unha das plazas de ascenso directo. As verbas de González del Leque, o vizcaíno encargado de impartir justicia, e creo que sobran as palabras para describir o ambiente que hai nestes momentos no estadio de Riazor tras a saída do Deportivo da Coruña. Realmente impresionante este ambiente. Non lembramos algo igual neste estadio coruñés. Os xogadores posando para os reporteiros gráficos, os auxiliares do señor González de Leque, Fermín Sánchez e Carlos López, comprobando o estado das redes, e todo preparado para o comezo deste apaixonante partido. Deportivo da Coruña que ten que gañar para o telo ascenso sen preocuparse o que aconteza noutros campos, concretamente no Carlos Belmonte de Albacete, onde o equipo local recibe o Salamanca. No caso de que o Deportivo non conseguira a victoria e empatara fronte ao Murcia, habería entón que agardar o que acaecera no Carlos Belmonte, pero evidentemente as miras de todos, xogadores, directiva e afeccionados, está en obter unha victoria aquí fronte ao Murcia e non agardar o que podan facer outros equipos. Como saben vostedes, Murcia e Deportivo, no caso de non acadar o ascenso automático, teñen garantida o premio de consolación, neste caso de promoción, un premio que evidentemente non desexa ningún deles
E o obxectivo dun e outro é sair deste encontro xa como novo conxunto da máxima categoría do fútbol español. Xa se procedeu a botar as sortes. O campo que ia ocupar un e outro equipo ao inicio do partido elixiu o Murcia, que vai estar á dereita das súas imaxes. Polo tanto, o saque inicial vai corresponder ao Real Clube Deportivo da Coruña. A Fumareda, que ven vostedes, corresponde á bancada de Xeral, onde está o Riazor Blues, a peña máis ruidosa de todo o Deportivo. E como decíamos, aí teñen a Stojadinovic e Villa xunto o balón para principiar o encontro que comeza nestes precisos momentos. Balón en xogo en poder do Deportivo da Coruña, concretamente o capitán Gil, pero balón fora de banda impulsado por Manolo. Sacou xa Xosé Ramón cara a Albistegui. Xoga este con Azpiazu. Azpiazu para Sabín Bilbao. Retrasa Sabín Bilbao cara a Martín Lasarte. Este mete en profundidade cara a posición de Villa. Cortou a defensa murcianista, concretamente Sánchez, pero recuperou rapidamente o Deportivo. Azpiazu, que non controlou inicialmente o despecho da defensa murciana. Albistegui para Xosé Ramón. Este novamente ante o acoso de Ricard sobre Albistegui, que xoga con Jukic. Jukic con Martín Lasarte. Sabín Bilbao. Sabín Bilbao cara a posición de Fran. Meteu a testa Núñez, mandando balón fora de banda. Sabín Bilbao. Non vai chegar ningún xogador do Deportivo. Eraña o que metía ese balón cara a posición de Aquino. Cortou Albistegui, hai fora de xogo de Villa. Protestada esa situación polos afeccionados. Sacou xa o equipo murciano balón nos pés de Núñez. Xunto el Fran. E cortou Martín Lasarte ante Aquino. Nas bancadas na banda de preferencia parece que hai un pequeno incendio que está provocando a saída da parte aquela de enfrente do público. A esquerda está saindo moita xente do terreo de xogo, concretamente das bancadas en fronte ou a tribuna, en fronte ás banquillas. Vexan vostedes a fumareda completamente negra das gradas que cubre a zona de preferencia deportivista. Puideron apreciar perfectamente nesas imaxes que prendeu lume a cuberta de preferencia. Mentre segue o desenrolo do encontro, loitando por ese balón Gil, que finalmente se leva a Xosé Ramón, que superou perfectamente a entrada de Correa. O centro de Xosé Ramón non vai chegar. Stojadinovic recupera o equipo murciano o balón e os pés de Ricard. Atención, que os afeccionados entraron ao terreo de xogo, avisando o colexiado dese incidente do lume na cuberta de preferencia. O xogo detido por esta incidencia. Observen a fumareda totalmente negra que está saindo da cuberta de preferencia. Está ardendo completamente dende abaixo. Está vendo o colexiado e máis o delegado campo, que vese xa as lapas completamente que fixeron. Están queimando completamente a cuberta da grada. Abríronse as vallas para permitir a saída dos afeccionados desas localidades. E vexamos se se consegue sofocar rapidamente este lume. Observen neste plano xeral os afeccionados que baixaron ao terreo de xogo, moitos deles aínda abandonando as súas localidades. E vexamos realmente a situación. Que non hai máis. Os xogadores... O colexiado parece que vai voltar facer que volvan os xogadores, os dous equipos a vestuarios. O perigo, dende logo, é algo increíble. Vamos a tratar de falar co árbitro, que vai ser a súa decisión. Señor González Leco, que se va a hacer? Espera un momento. Vamos a ser nervioso. Está acompañado do delegado federativo
da Federación Española e os dous equipos acompañados do trío arbitral que se dirixen hasta vestuarios. Mentres observen unha manga de rego tratando de sofocar ese lume. Evidentemente está moi lonxe dende o céspede para poder chegar a sofocar o lume que se prendeu sobre a cuberta do estadio de Riazor, concretamente a preferencia superior. Os dous equipos e o trío arbitral que se retiraron novamente. Arsenio, algo inaudito esto. Siempre ha de pasar algo, me cago con la leche cuando tenemos que jugar algo importante. Xa ven vostedes as palabras de Arsenio, realmente preocupado polo que está pasado, a concentración que teñen os xogadores do Deportivo e que agora parece que perderon. Vamos a tentar de recabar máis opinións a pé de campo. Isto está prácticamente imposible, son moitos os medios que están aquí. Vamos a falar de novo co presidente deportivista a ver cal é a súa opinión. Señor Lendoiro, que pasa con todo este fogo? Pues vamos a ver si nos lo aclaran de inmediato, ¿no? En este momento vamos a un tema muy peligroso y a ver cómo se toman medidas. Perdón. Evidentemente a preocupación na directiva en todos los presentes aquí no estadio de Riazor ante ese suceso imprevisto que poden apreciar perfectamente nesas imaxes, a fumareda que se vai estendendo e o campo abarrotado deses afeccionados que rápidamente abandonaron as súas localidades. Semella que afortunadamente tamén sen ningún problema inicialmente puideron abandonar esas localidades. A Policía Nacional e empregados que reaccionaron rápidamente abrindo as vallas para que puideran sair os afeccionados ao terreo de xogo. Aí está o presidente do Real Clube Deportivo da Coruña, Augusto César Lendoiro. E afeccionados tamén colaborando para aproximar ao máximo posible esa manga de rego para tratar de sofocar ese lume, pero realmente é moi difícil dende aquí abaixo que a auga chegue ata esa cuberta que está ardendo. A xerente do Deportivo xa leva dende un rato chamando aos bomberos e parece que xa chegaron a primeira dotación dos bombeiros para sofocar este lume que cada vez se está propagando máis. Sin dúbida, o material polo que está feito a grada cuberta da preferencia de tribuna, a preferencia das bancadas de Riazor, fai que se propague con máis rapidez. Aparte o vento que está soplando nestes momentos con algunha intensidade. Observen os afeccionados. Realmente unha mágoa todo este feito, todo este suceso. Vexan como se van propagando as lapas pola cuberta. A meirande parte dela. Realmente o material é un material combustible con bastante rapidez. A meirande, a metade, aí teñen esa imaxe, a metade da preferencia cuberta superior que está totalmente desaloxada de afeccionados. Sabemos os bombeiros que xa chegaron ao estadio de Riazor. Algún incidente nesa padiola, algún afeccionado que retiran en padiola, e os bombeiros que están na preferencia superior, aí os poden observar nesa imaxe tratando de sofocar o lume. Un lume que parece, segundo nos dixo a xerente deportivo Berta Vales, que foi provocado por un cortocircuito. De momento estas son as primeiras impresións, as opinións da xerente deportivo da iniciación deste lume na grada de preferencia. Realmente semella un pouco pronto para dar a razón ao motivo que desatou esta lume. Os bombeiros aí teñen vostedes facendo un traballo ímprobo por tratar de apagar o lume, e puideron observar con anterioridade nas súas imaxes como semellaba que unha afeccionada era retirada en padiola. Agardemos que non teña excesiva importancia ese incidente coa afeccionada. Moitos afeccionados aí teñen outra vez esa imaxe. Está sendo atendida a carón da ambulancia que está aquí no Estadio Municipal de Riazor.
como decíamos, afeccionados colaborando cos bombeiros para tratar de sofocar al lume. Semella que pouco a pouco van diminuindo as lapas tras o traballo que están a realizar os bombeiros municipais. E vexamos, unha vez cumprido o seu traballo estes homes, o traballo que vai significar voltar novamente os espectadores a ocupar as súas localidades. Unha nova imaxe dos bombeiros apagando xa as últimas lapas sobre a cuberta. E vexamos como se soluciona finalmente todo este problema. Observen os seguidores deportivistas voltando ás bancadas. Semella que xa totalmente extinguido o lume. Os bombeiros aínda observando por se queda algún posible foco que poda facer que se reproduza o incendio. Agardemos que non sexa así. Os afeccionados con orden, como poden apreciar, voltando novamente a ocupar as súas localidades nas bancadas. Ahí está novamente esa toma que nos referíamos anteriormente dos afeccionados voltando da rúa a entrar no estadio, circunstancia que evidentemente será aproveitado por algún cidadán que non posee a súa localidade para presenciar o encontro en directo. Este o estado en que quedou a cuberta unha vez extinguido o lume. Os xogadores de Murcia Deportivo que voltan xa o terreo de xogo. Son case que 27 minutos desde que se interrumpiu o encontro por ese incendio. Aínda non todos os afeccionados puideron voltar ás súas localidades. Se está procedendo a pintar novamente as liñas do campo, xa que a presencia desa cantidade de seguidores sobre o céspede deixou prácticamente invisibles, moi pouco apreciables esas liñas. Xa están, como decíamos, xogadores de Deportivo e Murcia sobre o céspede. Aínda non saiu o colexiado vizcaíno Severino González del Lecue, pero semella que en poucos minutos o encontro se vai reanudar. Vamos a falar co delegado federativo, señor Lamo Castillo. ¿Se puede reanudar el juego? A otros compañeros, cuando se acabe la cuestión, entonces les atiendo con mucho gusto. Se están tomando las medidas pertinentes. Xa escoitaron vostedes as declaracións, non declaracións, porque está esperando que se acabe que se metan toda a xente detrás das vallas. Estañe pedindo ao delegado do Deportivo que así faga que a xente se metan dentro para reanudar o xogo. De momento, os dois plantéis que están sobre o céspede de Riazor volvendo a quentar os seus músculos á espera de que se reanude este partido do que tan solo se levaban 2 minutos de xogo. Pois son 38, case que 38 minutos que levamos xa de interrupción. Mentre seguen observando vostedes a reacción dos afeccionados nesa zona de Xeral, pouco a pouco os afeccionados que estaban baixo a bancada de infantil que se van retirando. E vexamos se por fin dunha vez por todas podemos presenciar o encontro que a priori se supón que é o que viñeron todos estes máis de 30.000, alrededor de 30.000 afeccionados ao Estadio Municipal de Riazor. Efectivamente, semella que confirmado polos bombeiros, unha bengala lanzada dende o exterior caeu sobre esa cubierta e foi o móvil que propiciou ese incendio na cuberta de preferencia superior. Xa como poden ver,
o colexiado González Lecue sobre o céspede. O encontro que se vai reanudar despois de case que 47 minutos de interrupción. O bote neutral e balón para o Murcia. Xogando Núñez moi longo cara a Aquino, non vai chegar este. E saque de banda favorable o Deportivo. Solicitando o balón Sabín Bilbao, que home, que vai facer o lanzamento dende a banda. Tocou Martín Lasarte novamente para Sabín Bilbao. Non chegou Villa, despexou Sánchez. Atención a Fran, corren Villa e Sánchez. Tras ese esférico sae Tuvo Fernández. E sen problemas o gardameta do Murcia, que chapa o esférico. O saque longo do gardameta argentino. Atención a ese balón que trataba de controlar Comas. Cortou Jukic. Balón para Sabín Bilbao. Aspiazu. Stojadinovic. Xogando con José Ramón. Recibe Villa. Meteu o pé Manolo, non hai falta. E cortou agora Albistegui. Stojadinovic trataba de echar para Aspiazu. Se eleva o balón Juanito. E o árbitro indica que hubo acción antirregulamentaria do xogador do Deportivo, polo tanto a falta favorable ao Murcia. Minuto e medio desde que se reanudou o partido, polo tanto, en teoría, minuto 4 de partido. Situando o balón Correa para facer o lanzamento da falta. Stojadinovic, que ten que retrasar a súa posición, así o indica González Lecue. Balón cara a área, cortou Martín Lasarte. Manolo deixa para Correa, este trata de xogar sobre Aquino, corre Albistegui, atención a Aquino, que gañou a acción, o centro cara atrás Eraña, balón ao pau, e atención a primeira oportunidade do Murcia nese lanzamento de Eraña que desviou Josu. Petando balón no pau. Finalmente a acción que finaliza con a falta de Aquino sobre Gil. Observen a repetición. O remate de Araña e a providencial a acción de Josu mandando o balón ao seu pau dereito. Unha nova repetición desa oportunidade. E o primeiro susto para os afeccionados do Deportivo. Afortunadamente non tivo consecuencias cara ao marcador. José Ramón e Eraña loitando por ese balón que se levaba José Ramón. E indica González Lecue que houbo falta do xogador do Murcia. José Ramón sacou Caraspiazu. Este abre máis a esquerda sobre Sabín Bilbao. Stojadinovic, adiantouse Núñez. Aspiazu. Non vai chegar Fran e Manolo. O que despexas en dirección, controla novamente Aspiazu para o Deportivo. Non houbo entendemento nesta ocasión entre Aspiazu e Villa. Buscaba o desmarque cara a banda. Villa recuperou o equipo murciano. Balón en poder de Juanito. Sabín Bilbao loitando por ese balón que se eleva a Eraña. Juanito abre cara a esquerda, tocou José Ramón e Jukic, o que controlou co peito. Xoga para Albistegui. Sabín Bilbao. Villa. Sabín Bilbao. Novamente con Villa. Xunto Villa Núñez, que é o que cortou a acción de ataque, pero o balón chega novamente rebotado a Villa. A acción de Villa, o centro, petou na perna de Sánchez, despexou Núñez. Directamente fora de banda. Mandou o balón o ex xogador do Atleti de Bilbao. Sabín Bilbao, mentres ven a Villa. Sabín Bilbao disposto a facer o lanzamento do saque de banda cara a Fran. Meteu o pé Correa e novamente o saque de banda favorece o Deportivo. Fran non pode tampouco nesta ocasión con Correa. Sabín Bilbao que trata de recuperar ese balón. Imprecisión por parte dos xogadores dun e outro equipo nestes minutos iniciais. E finalmente a defensa murciana que retrasou o seu gardameta Fernández.
O saque longo de Fernández. Tocó Aquino. Controla Martín Lasarte. Sabín Bilbao. Fran. Cara ao seu irmán José Ramón. Erro de José Ramón. Recupera o equipo murciano. Adiantouse José Ramón a Eraña. Manolo, que se leva finalmente o balón, loitando Gil. Eraña, que finalmente controlou coa man. Estaba moi preto da xogada González Lecue e indicou a acción antirregulamentaria do xogador do Murcia. Albistegui diante do esférico para facer o lanzamento desa falta. Jukic. Sabín Bilbao. A piques de perder, atención ao balón que chega a pés de Aquino. Aquino que se foi de Albistegui. Atención ao capitán do Murcia, entrou na área, o seu disparo e receita a Joshua a córner. Evidentemente Aquino, home, nestes minutos que está creando máis problemas a defensa do Deportivo. Observen a repetición, o seu forte disparo e Joshua receitando a córner. Vai ser o mesmo Aquino que faga o lanzamento dende a esquina. Deixa pasar Eraña o balón, mete o peso Ser Ramón, o disparo de Correa rebotou en Albistegui e detivo sen problemas Josu. Minuto 9 do primeiro tempo, marcador co 0-0 inicial. Jukic xogou con Sabín Bilbao. Fran nuevamente para Sabín Bilbao. Conseguiu evitar Sabín Bilbao a Ricard. Atención ao centro de Fran. Juanjo. Aquino novamente. Pero rápidamente foi Aspiazu o que recupera o balón. Jukic. Abre para José Ramón. José Ramón cara a Gil. Posición correcta do capitán do Deportivo. Rápidamente o cruce Sánchez mandando fora de banda. Vai ser Gil o que faga o lanzamento de saque de banda. Villa. Centrou Villa, Stojadinovic trataba de controlar co peito, pero o balón quedou nos pés de Juanito, o home que inicia a xogada de ataque do Murcia. Aquino. Eraña. Segue Eraña. Balón en profundidade de cara a Comas, pero había posición antirregulamentaria. Seguiu a xogada o González Lecue, que se dirixe ao xogador do Murcia para chamarlle a atención verbalmente despois do seu remate tras ser sinalado fora de xogo. Recibiu a Albistegui de Jukic. Novamente Jukic. Martín Lasarte. Sabín Bilbao. Vai recibir Fran. Controlou ese balón Fran. Xoga con Stojadinovic. Tentaban facer a parede, pero Fran foi derrubado polo seu marcador Correa. E a falta indicada por González Lecue. Situando o balón Sabín Bilbao, mentres Tubo Fernández daba instruccións aos seus compañeiros. Semella que vai ser Aspiazu o home que faga o lanzamento da falta. Martín Lasarte e Albistegui incorporados ao ataque para tentar un remate. E finalmente Sabín Bilbao, o home que queda fronte ao balón para facer o lanzamento. Aí vai o balón cara a área. Fernández sen problemas, chapou por alto. Non había opción para ningún atacante deportivista. Agardemos que pouco a pouco se asenten sobre o céspede e de verdaderas mostras do seu valor futbolístico. Controla Núñez. Mete cara a posición de Correa. Juanito con el Fran. Falta do xogador do Deportivo. Sacou rápidamente o equipo murciano. Eraña. Fora de xogo de Comas. Adiantouse rápidamente a defensa deportivista cando se apercibiron da intención de Eraña, deixando en fora de xogo a Comas. Sacou Jukic.
Martín Lasarte que xoga novamente con Jukic. Albistegui. Pegado a banda dereita. Moi longo cara a Villa, vantaxe para a defensa murciana, foi concretamente Juanjo. E agora a falta de Xosé Ramón sobre Aquino. Non tiñan opción ningún dos xogadores de chegar a ese balón. Xosé Ramón apoiouse claramente nas costas de Aquino. E a falta indicada por González Lecue. Manolo. Cortou Martín Lasarte nesta ocasión. González Lecue apreciou falta de Comas sobre o defensor deportivista cando este saltaba para despexar coa cabeza. Xosé Ramón que deixa o balón en poder de Josu. Jukic. E novamente o porteiro do Deportivo recibindo para o saque longo. Xosé Ramón. Controlou ben o balón, xoga para Albistegui. A presión dos murcianos. Xosé Ramón ante a presencia de Aquino que ten que retrasar novamente a Josu. Este coa man cara a posición de Sabín Bilbao. Martín Lasarte. Jukic. Sabín Bilbao. Aspiazu. Busca o desmarque Villa. Sabín Bilbao. Aí recibe Villa. E a se ven de Sánchez. E o primeiro cartón amarelo do encontro. González Lecue que botou man ao seu peto. E o cartón amarelo para Sánchez. Minuto 18. A repetición da acción do xogador murcianista sobre Villa. Aspiazu, o home que está disposto a facer o lanzamento da falta. Caravilla dentro da área. E o árbitro que tamén seguía moi preto a xogada indica que Villa axudouse coa man para tratar de controlar ese balón. E polo tanto falta contra o Deportivo. Fernández agarrando a chegada de Sánchez para o saque en curto. Balón en poder do gardameta murciano diante del Villa. Martín Lasarte e Aquino e nova falta favorable ao Murcia. Deixa Juanito que sexa Correa o uruguayo que faga o lanzamento desta falta. Farán que ten que retrasar lixeiramente a súa posición. Balón moi mal sacada esta falta por parte de Correa. Quería xogar con Comas, toda a vantaxe para Josu. Albistegui. Jukic. A saída do libre do Deportivo. Caravilla, pero rápidamente Juanjo o que se adiantou para sacar ese balón. A falta nesta ocasión de Comas ante Jukic. Meteu a plantilla o dianteiro murciano. Moitas faltas nestes 20 minutos que se levan disputados. Continuas interrupcións de xogo. E o balón que trataba de xogar xogou ben Aspiazu con Xosé Ramón. Albistegui. Jukic. Martín Lasarte. Seguen presionando os xogadores do Murcia para evitar que a defensa do Deportivo poda sair co balón xogado. Jukic abre cara a Villa e Sabín Bilbao. Era moi difícil controlar ese balón, máis tendo en conta que entre os dous xogadores do Deportivistas se estorbaron e saque de banda favorable ao Murcia. O equipo murciano que non ten presa, evidentemente, o empate, como decíamos ao inicio, chega aos murcianos para acadar matemáticamente ese ascenso á División de Honra. Tocou Albistegui, nesta ocasión houbo falta de Comas. Sabín Bilbao preparado para o lanzamento. Stojadinovic, tocou para Villa. Chegou rápidamente Eraña. E finalmente
a defensa murcianista por medio de Juanjo, que saca ese balón longo que toca al Bistegui para José Ramón. José Ramón trataba de meter cara a Fran, tocó Juanjo, recupera a Aspiazu. Gil. Nova falta indicada por González Lecue, que unha vez máis vai chamar a Comas. Xa con anterioridade chamara verbalmente a atención o dianteiro murciano. Nesta ocasión non nos apercibimos cal foi o motivo. É unha nova falta que vai lanzar o Deportivo, concretamente a Aspiazu. Moi pechado toda a vantaxe para a defensa murcianista. Tocou Núñez, mandou fora de banda e nesta ocasión o erro claro do defensor do Murcia, xa que non había ningún atacante do Deportivo que puidera chegar a ese esférico. Sabín Bilbao. Fran. E meteu o pé concretamente Ricard. E balón a saque de esquina. Primeiro córner no encontro favorable ao Deportivo. Vai ser Aspiazu o encargado de facer o lanzamento. En curto cara a Fran novamente. Aspiazu pechando a Aquino o posible centro. E novamente non, saque de porta indica González Lecue. O colexiado que estima que foi Aspiazu último en tocar o balón. González Lecue, que está interrumpindo constantemente o xogo con faltas, pero no seu favor hai que dicir que está seguindo o xogo moi de cerca. Hai problemas agora na rede da meta do Murcia. González Lecue, Fernández observando esa mala situación, mala colocación da rede na portería do equipo murciano, mentres observan como se arranxa esa anomalía. O colexiado comprobando o estado de toda a rede. Minuto 23. Seguimos con empate a 0 no marcador. Lembremos a ocasión máis clara no minuto 4 nun disparo de Eraña que desviou Josu o pau dereito da súa meta. Caída novamente de Aquino nesta ocasión ante Albistegui e nova falta que indica González Lecue. Vexamos quen é o encargado de lanzamento. Non sería tampouco sorprendente que Aquino optara dende esa posición polo disparo directo. Barreira do Deportivo de Samir Bilbao, Aspiazu e Stojadinovic. Aí vai Aquino cara ao esférico. Petou na barreira, pero balón que segue en poder dos xogadores do Murcia. Concretamente foi Ricard o que tentaba de xogar cara á área. Balón que xoga agora Josu con José Ramón. E José Ramón deixando novamente o seu gardameta, que saca rápidamente sobre Sabín Bilbao. Controla Fran. Codou curto o pase cara a Sabín Bilbao. Recupera o equipo murciano. Atención ao contraataque. Manolo cara a Comas. E nova falta. Nova falta favorable o equipo murciano nesta ocasión de Martín Lasarte sobre Manolo, en unha distancia realmente moi perigosa, tendo en conta o especialista do equipo murciano, Aquino. Na repetición se puido apreciar con claridade a infracción de Martín Lasastre, o acerto de González Lecue, e o xogo agora interrumpido, xa que Juanito, queda deitado sobre a herba. Ten que entrar o masajista para atender o xogador do Murcia. O Deportivo que ten moitos problemas para crear perigo a meta de Fernández. A presión dos xogadores do Murcia, a defensa e centrocampo do Deportivo impide a estes trenzar xogadas silvanadas. E ata agora o maior perigo creado polos atacantes murcianistas. O aspecto das bancadas e o González Lecue medindo a distancia da barreira, e Aquino disposto para disparar a gol. Aí vai, nesta ocasión moi mal, moi elevado, balón directamente fora. Minuto 26
da primeira metade. Segue o 0-0 o desenrolo do encontro que pouco a pouco foi apaciguando os ánimos dos afeccionados, agora moito máis tranquilos. Vexamos se reaccionan e animan o equipo e o Deportivo se ven arriba. Josu vai facer o saque de porta. Tocou Juanjo. El balón que volve novamente o porteiro deportivista. Opta polo saque longo Gil. Loitando con Manolo por ese balón que manda fora o lateral esquerdo do Murcia. Albistegui sobre Gil. Gil e Manolo novamente en loita polo balón. E unha vez máis González Leque interrumpe o xogo indicando unha nova falta nesta ocasión favorable ao Deportivo. Albistegui, o home que sitúa o esférico para facer o lanzamento desta falta. Aspiazu. Erro de Aspiazu tentara abrir o xogo. Ricard tentaba meter cara a Aquino, cortou Sabín Bilbao. Balón para Josu. Recibiu Jukic. Sabín Bilbao. Balón de Sabín Bilbao cara a Fran. Novamente Sabín Bilbao. Controla Villa, o disparo que petou na defensa do Murcia. E Correa que trataba de xogar con Eraña. Meteu o pé Aspiazu, recupera o Deportivo. E Villa que cae ante esa entrada por atrás de Eraña. Falta novamente favorable ao Deportivo que vemos repetida. E González Leque que tamén chamou a atención verbalmente o centrocampista murciano. O preocupación clara de Arsenio dando instruccións concretamente a Villa cando xoga o Deportivo por medio de José Ramón. Martín Lasarte. Fran con el Núñez. Conseguiu levar o balón o xogador do Murcia. Juanito trataba de xogar con Ricard. Meteu o pé Aspiazu. Balón que se leva Martín Lasarte. Sabín Bilbao, Aspiazu, Fran. Adiantouse unha vez máis Núñez, balón para Eraña. Eraña cara a Comas, posición correcta. Cortou Jukic, o pase cara a Aquino, pero segue controlando o equipo murciano. Comas, meteu o pé Sabín Bilbao, Eraña. Correa. Controla Manolo. Diante del José Ramón, tamén Villa. Conseguiu retrasar cara a posición de Juanjo. Recibe Núñez. Juanito abrindo pola dereita onde está Ricard. Comas con el Jukic. E finalmente foi Ricard o último en tocar o esférico, polo tanto saque de banda que favorece o Deportivo. Recibiu Fran de Sabín Bilbao, novamente Sabín Bilbao. Balón cara a Stojadinovic. Adiantouse Sánchez. Eraña. Meteu o pé José Ramón, pero segue o balón en poder dos xogadores murcianistas. Erro de Ricard, o que dá opción a Gil de xogar con Stojadinovic. Balón cara a Villa, fora de xogo. Fora de xogo, ergueu rapidamente a súa banderola Fermín Sánchez, o auxiliar de González Leque que cubre o ataque do Deportivo. Aí está a repetición nesta toma. É moi difícil decidir se Villa estaba ou non en posición regulamentaria. O caso que o fora de xogo foi indicado por González Leque. E os ánimos agora dos xogadores dos afeccionados deportivistas cara ao seu equipo. Cortou Martín Lasarte ante Aquino. Balón fora de banda que sacou xa Manolo. Comas. Tocou Albistegui para José Ramón. Fran. A presión dos xogadores murcianistas. José Ramón xogou con Albistegui, cara a Villa. Villa e Sánchez, os que loitan por ese esférico.
O centro de Villa cortado por Núñez. Toca Fran cara a Xosé Ramón. Foise ben Xosé Ramón. Villa, posición correcta. O centro de Villa, segundo pau, Aspiazu. Aspiazu deixa para Sabín Bilbao, remate. Golpeou Sabín Bilbao tal como chegaba o balón. Despois da deixada coa testa de Aspiazu, pero o remate do lateral deportivista saiu moi elevado. Era isto no minuto 32 e medio. É o primeiro disparo que podemos definir como tal por parte do Deportivo cara a meta de Fernández. Nin Xosé Ramón nin Aquino controlaron ese balón. Atención, a falta de entendemento de Albistegui e Jukic. Reaccionou ben o yugoslavo. Finalmente Albistegui retrasando o porteiro. Besamos González Leque. Cartón amarelo para Comas. Segundo cartón amarelo do encontro no minuto 32. Anteriormente foi tamén o murcianista Sánchez o amoestado por González Leque. Controlando o balón Sabín Bilbao. Fran. Albistegui. Caída de Villa, perdón, nesta ocasión non sinalou falta. González Leque. Xoga Fran. A entrada por detrás de Aquino. Segue Fran. Xosé Ramón. Eraña. O que meteu o pé mandando fora de banda. Saca Xosé Ramón para Fran. Xosé Ramón novamente no saque de banda. Albistegui, Xosé Ramón. Devouse ben co peito, abre cara a Villa. Eraña novamente mandando fora de banda. Atención Jorge Mariñas, en Riazor o Albacete acaba de marcar o 1-0 de penalti na segunda metade no Carlos Belmonte. Está saindo agora mesmo sobreimpresionado, gol de Salazar de penalti. Pois ese tanto sitúa o equipo albaceteño en primeira división. Ocurra o que ocurre aquí no Estadio Municipal de Riazor. Aspiazu, cara a Fran. Fran trataba de levantar sobre Villa e Eraña. Está en todas partes Eraña. Retrasou coa testa a Fernández. Martín Lasarte. Cortou Juanjo. Gil, Fran. Correa deixa para Juanjo. Este abre cara a Manolo. A entrada en falta de Xosé Ramón. Mentre se ven aí a Manolo reincorporándose. Aquino. O murcianista reclamaba non sei que. A González Leque sacou a falta Eraña. Atención a Juanito. Meteu o pé Jukic, sacou limpiamente o balón e xoga con Xosé Ramón. Fran, Jukic. Cara Fran novamente. Protexeu ben o balón Fran, xoga con Villa. Villa Stojadinovic, fora de xogo, indica. Xa estaba invalidada a acción, fora de xogo. Indicara o xuiz de liña. Xogada que teremos que ver repetida. Minuto 34 e medio. Vexamos a repetición. Semella que non hai fora de xogo. Semella que Sánchez desfacía esa posible posición antirregulamentaria de Stojadinovic. Pero Fermín Sánchez ergueu o seu banderola vermella. E o gol que non subiu o marcador. Realmente non poderíamos falar de gol anulado. Pero atención agora, o balón que chega a pés de Eraña. Comas. Acción de Comas, atención. E Jukic. Recupera novamente para o Deportivo. Decíamos que non se podía falar de gol anulado, xa que con bastante anterioridade indicar a posición antirregulamentaria de Stojadinovic. Posición antirregulamentaria que, como se puido apreciar na repetición, cando menos resulta moi dubidosa.
por non asegurar que o dianteiro centrodeportivista estaba en posición correcta. Djukic xogando con Sabin Bilbao. Fran. Novamente Sabin Bilbao, o Deportivo que pouco a pouco vai entonando do seu xogo. Stojadinovic tocou, saca Juanjo ese balón. Albistegui, e hai falta de Comas. Apreciou González Leque que Comas desprazaba a Albistegui cando este tentaba chegar ao balón. Foi a falta que indicou que sacou xa o Deportivo. Fran, cara a Albistegui. O centro de Albistegui petou no peito de Manolo. Eraña retrasando novamente para Manolo. E o despexe deste cara a posición de Aquino. Vai controlar Djukic. Ante Aquino e Comas, o yugoslavo que opta por retrasar a Josu. Xosé Ramón, atención, o esbarón do xogador do Deportivo, balón que se leva a Aquino. O centro cara a Comas, meteu o pé Martín Lasarte e saque de esquina. Perigosísima esta acción de ataque do equipo murciano. E primeiro córner que va a sacar o equipo murciano mentre vemos la repetición. Providencial nesta ocasión Martín Lasarte ante a entrada de Comas. Aquino con parsimonia, que se dirixe á esquina para facer o lanzamento do primeiro córner favorable aos murcianos. Tamén un lanzou o Deportivo no que levamos de encontro. Moi aberto o lanzamento, meteu a testa Juanjo e balón sen problemas directamente fora. 38 minutos do primeiro tempo, empate a 0 no marcador. Gil, entrado en falta por Manolo. Eraña, que non ten ningún problema en mandar o balón o máis longe posible. Un aspecto do banquiño do Murcia. Albistegui. O lanzamento da falta. Esbarou Villa, non puido chegar a ese balón que controla Juanjo. Aquino, con el Aspiazu. Caracomas. A falta indicada por González Leque foi de Aspiazu a Aquino. Estaban loitando Albistegui e Comas por la posesión do balón. E aí está Martín Lasarte, concretamente foi o home que obstruiu a Aquino. E a falta indicada por González Leque. Correa diante do esférico. Cara a área e non ten problemas Josu para chapar ese esférico. Recibe Sabin Bilbao. Djukic. Novamente Sabin Bilbao. Balón longo cara a posición de Villa. Non chegan nin Villa nin Núñez e Sánchez. O que despexa cara a Comas. Cortou Martín Lasarte, tocou Fran. Perdón, Aspiazu, atención ao balón. Villa se me lleva que posición correcta. E novamente o árbitro indicando fora de xogo a instancias de Fermín Sánchez. Nesta ocasión semella que acertada a decisión do xuiz de liña e ratificada por González Leque. Sacou Sánchez, corta Aspiazu. Juanjo, Correa, cara a Núñez. Ricard jugando con Núñez. Eraña e Martín Lasarte, meteu o pé o defensor do Deportivo, saque de banda favorable ao Murcia. Ricard co balón nas mans, sacou sobre Núñez. Ricard, Juanito, Eraña. O balón que deixa sair Aquino, o saque favorece novamente o equipo murciano. 41 minutos e medio. 40 e medio, perdón, non 41, 41 e medio. Empate a 0. Martín Lasarte caeu ante Aquino e nova falta que favorece o Deportivo. Martín Lasarte que se queda
no están queixándose de algún golpe. ...42 minutos e medio, efectivamente segue o 0-0, mentes indicar que no Carlos Belmonte o Albacete acaba de marcar o segundo tanto o equipo manchego con pé e medio na división de honra. Agardemos que o Deportivo sexa o equipo que faga compañía nese máis que probable ascenso do Albacete. Xogo interrumpido por unha nova falta favorable ao equipo coruñés e González Leque que amosa cartón amarelo a Correa por retrasar o saque de banda, o a falta, perdón, levábase o balón coa man Correa e o novo cartón amarelo para o xogador murciano. Son 3 xa os xogadores vermellos que viron ese cartón de amoestación. Sacou a falta Fran, o segundo pau Albistegui que toca lixeiramente e Manolo o que manda directamente fora. Aspiazu. Atención a Gil. Acción de Gil. Manolo que se revolveu rápidamente para mandar novamente fora de banda. Recibiu Fran. Meteu a man. Non sabemos en Juanito ou Eraña. Estaban os dous xogadores, un a carón do outro. E a man indicada por González Leque. Situando o balón Gil. Minuto 44 na primeira metade. Aí vai o saque de Gil. Cortou Eraña. Gil. Xosé Ramón. Fran. O centro de Fran. O segundo pau non chega. Albistegui. Despesa Ricard. Jukic. Había sí. Nesta ocasión eran 3. Concretamente Villa, Stojadinovic e Gil, os xogadores deportivistas en posición antirregulamentaria. A piques de chegar a un minuto 45. Seguimos con empate a 0 no marcador. Resultado, lembremos que favorece o equipo murciano. O Deportivo este resultado, tendo en conta ese 2-0 no Carlos Belmonte favorable ao Albacete, non lle sirve para acadar o ascenso automático. O saque de banda novamente favorable ao Deportivo co balón nas mans Albistegui. Tocou Gil, pero mal. Agora sacará o equipo murciano. Manolo. En falta de Martín Lasarte sobre Comas. Protexía ben o balón o dianteiro murcianista. E a falta indicada polo árbitro. Aquino diante do balón, Gil que ten que retrasar a súa posición. Lanzamento da falta de Aquino. Tocou lixeiramente Comas, pero non tivo problemas Josu para facerse co balón. Xosé Ramón. Aspiazu. Entretívose excesivamente, deu tempo que chegar a Comas en o momento en que... Os xogadores do Deportivo que voltan ao terreo de xogo recibidos cunha ovación por parte dos afeccionados que teñen posta a súa esperanza nestes 45 minutos que restan para a conclusión do choque. Evidentemente o centro do campo é o gran problema do Deportivo na primeira parte e agardemos que se solucione nesta segunda metade e o equipo coruñés leve a iniciativa do xogo. Tamén os homes do Murcia que están voltando o céspede. O rostro de Arsenio diante de González Leque suficientemente expresivo. E vexamos o que acontece nesta segunda metade. 45 minutos decisivos para Deportivo e Murcia cara a obter ese ascenso automático. E como decíamos ao inicio, no caso de non obter
ese ascenso terían que xogar todo a carta da promoción, tendo en conta o resultado de Albacete, onde o conxunto local vai vencendo por 2-0 o Salamanca. González Lecue comprobando que todo está en orde para iniciar a segunda metade na que vai poñer o balón en movimento o equipo murciano. Xunto o balón Comas, non apreciamos trocos por ningún dos dous bandos. Principiou o segundo tempo. A caída de Aquino ante Martín Lasarte e cartón amarelo que vai a amosar González Lecue, o defensor do Deportivo. 10 segundos da continuación e primeiro cartón amarelo para un xogador do Deportivo, concretamente Martín Lasarte, por esa acción sobre Comas. O xogador do Murcia que se quedou tumbado, aí temos a repetición. A falta clara de Martín Lasarte. En esa toma semellaba que o murcianista podería estar lixeiramente conmocionado tras o encontronazo. Martín Lasarte animando aos seus compañeiros. E Gil que se aproximou a González Lecue para que desconte estes segundos que perden os xogadores murcianistas. Xa recuperado Comas e Aquino, unha vez máis como non, o encargado do lanzamento da falta por parte do Murcia directamente, e con que apuro sacou ese balón Joshua a córner. O primeiro córner da segunda metade. Observen a repetición, que perigoso é este home nos lanzamentos a balón parado. Aquino, o que vai lanzar o saque de esquina. O primeiro pau onde tocaba Eraña, e Gil novamente manda o esférico a saque de esquina. Protestas dos afeccionados pola parsimonia con que aquí no se toma o lanzamento. Balón cara ao segundo pau. Atención, e sacou baixo os paus Aspiazu. A gran oportunidade para o equipo murciano. Contraataque do Deportivo Villa, trataba de meter cara a Fran, e Aspiazu que acaba de salvar baixo os paus no minuto 2. Aí está a repetición, o remate de Sánchez. Tocou lixeiramente Josu, pero finalmente foi Aspiazu o que conseguiu. Atención, o erro de Djukic. O balón que se leva Comas. Comas xoga con Aquino. E Martín Lasarte o que retrasa cara a Josu. Perigosísimo o erro de Djukic. Afortunadamente, sen consecuencias. Mal comezo da segunda metade para o Deportivo. Dúas claras ocasións para o equipo murciano, que recupera novamente o balón. Agora aí fora de xogo. Era fora de xogo, claro, non o indicou o xuiz de liña. Mentres un xogador do Deportivo queda caído. Esta repetición da acción anterior. Vexamos Villa concretamente, home que está sobre a erva, e o Murcia que saiu nestes minutos iniciais da segunda metade con máis ambición, e a piques estivo de dar un disgusto ao equipo coruñés. Primeiro a falta botada por Aquino, que Josu con apuros desviou a córner, e agora ese remate coa testa de Sánchez que Aspiazu sacou baixo os paus. O masajista do Deportivo Hermida atendendo a Villa. O xogador, o asturiano, que semella totalmente recuperado. Atención, Jorge Mariñas en Riazor acaba de rematar en Orihuela o partido Orihuela-Celta. Empate a un gol
despois de que Mosca fallara un penalti que parou o gardameta Espín. Tamén rematou Bilbao Athletic Elche 3-0 a favor dos bilbaínos e descende o Elche, que acompaña a Xerez, Levante e Salamanca. Por lo tanto, por la parte baixa da táboa en segunda división, todo decidido. No que se refire a parte alta ainda hai moito que xogar. Correa trata de meter cara a Aquino, cortou Jukic. Balón para Fran. Núñez que se adianta a Villa. Novamente Núñez. Tocou Aquino, controla co peito Martín Lasarte. Sabín Bilbao. Aspiazu. Albistegui. Xosé Ramón. O balón de Xosé Ramón cara a Gil. Non puido controlar ben Sánchez, que manda o balón a saque de esquina. Primeiro córner favorable ao Deportivo nesta segunda metade. Tamén un lanzaron os coruñeses nos primeiros 45 minutos. Fran situando o balón. Aproximábase Xosé Ramón para recibir en curto. Aí vai o saque de Fran, o segundo pau. Cortou Núñez ante a entrada de Martín Lasarte. Villa. O centro de Villa non hai ninguén a marxe de que ia moi pechado. Mandou o balón directamente fora. Tampouco había ningún xogador do Deportivo no segundo pau para tentar un remate. Felipe Mesones mandou sair a facer servicios de quentemento os 4 homes de campo que ten no banquiño. Por parte do Deportivo non hai movimento. Sabín Bilbao. Villa, con él sempre Núñez. Erro de Villa, recupera Ricard para o Murcia. Balón cara a Aquino, cortou Jukic. Perfectamente nesta ocasión Martín Lasarte xoga con Villa. Fran. Aspiazu. Abre cara a Xosé Ramón, vai curtar Eraña. Eraña mete o balón para Aquino. Con el Albistegui meteu o pé o defensor do Deportivo. Eraña e Xosé Ramón loitando polo balón. Toca Eraña e vai coller sen problemas o gardameta deportivista Josu. Josu indicando aos seus compañeiros que se vayan cara adiante. O saque do porteiro, Eraña e Gil, tocou Gil. Stojadinovic. Balón que chega a Xosé Ramón. Recupera o equipo murciano. Juanito. Abre cara a esquerda por donde entra Manolo. Atención. O lateral esquerdo. Dentro da área. Cara a Comas. Cortou Martín Lasarte. Aquino. Balón que chega a Aspiazu este. Deixa que se vaya directamente fora de banda. Albistegui. Albistegui perdeu ante Aquino, pero en falta a acción do capitán murciano, segundo a apreciación de González Leque. Jukic sacou a falta, balón para Fran. Hoy se vende Correa. Abre cara a Sabín Bilbao. Atención a Sabín Bilbao. O centro, primeiro pau. Gol de Stojadinovic. Minuto 8 e 15 segundos. Stojadinovic acaba de conseguir o primeiro tanto do encontro. Riazor que se cae ante os berros de xúbilo dos afeccionados. O banquiño do Deportivo completo que saltou o céspede. Observen o yugoslavo que mesmo se sacou a camisola. E a repetición co centro de Sabín Bilbao. Non chega Villa, tampouco Fernández. E Stojadinovic que non ten máis que empurrar o balón o fondo da meta de Fernández. Unha nova repetición do tanto que pode situar o Deportivo en primeira división. Impresionante a reacción dos afeccionados e o primeiro tanto do Deportivo. Unha nova toma. Stojadinovic. Cando hai unha nova falta e novo cartón amarelo que acaba de amosar González Leque
a un xogador deportivista. Concretamente foi a Xosé Ramón. José Ramón, o xogador que acaba de ver la segunda cartulina amarela. Atención, Mariñas acaba de rematar o partido entre Albacete e Salamanca. Albacete 2, Salamanca 0. Albacete, novo equipo de primeira división. Por lo tanto, un dos postos de ascenso se ha decidido a prol do Albacete. Agora é o Deportivo que momentáneamente ocupa esa outra praza. Agardemos que sexa así ata o remate do encontro. Son 10 minutos os que se levan disputados desta segunda metade. Todo o banquiño do Deportivo de pé facendo indicacións. Aí poden observar a Arsenio. A falta que vai lanzar Núñez. Reclama a distancia de Stojadinovic. Ali vai o balón de Núñez cara a área. Eraña, o lanzamento de Eraña, desviado a dereita de Josu. Os xogadores do Murcia, como decíamos, presionando, están mandando moitos balóns bombeados. Cara a área do Deportivo. Incorpórase o ataque sempre Juanjo, un home que vai moi ben pola arriba, pero ata agora, afortunadamente, nesas accións non crearon perigo para a meta deportivista. Hai falta de Eraña sobre Xosé Ramón, indicada por González Lecue. A parsimonia que anteriormente era dos xogadores do Murcia agora é por parte do Deportivo. Albistegui, Xosé Ramón, Aspiazu, Martín Lasarte, Sabín Bilbao, sobre Villa. Non puido controlar Villa, el balón que se foi fora de banda, sacou rápidamente Núñez. Vai recuperar Aspiazu. Stojadinovic non chegou. Corta defensa murcianista. Juanito con Eraña, novamente Juanito. Aquino deixa para Juanito con el Fran. Meteu o pé Fran, pero falta. Eraña, Juanito. Juanito que seguía ben de Sabín Bilbao, tivo que cometer unha nova falta o defensor do Deportivo. Aquino que pide a Eraña que deixe o balón para ser el o que faga o lanzamento. E xa tivemos ocasión no minuto 1 e 20 segundos desta segunda metade de observar a peligrosidade deste home neses lanzamentos a balón parado, aínda que sexa prácticamente como nesta ocasión a altura da liña de medios do Deportivo. Ali vai Aquino, balón contra a barreira. Toca Aquino, Jukic. Recupera Eraña, moi pechado o Deportivo. O centro de Eraña cara a Juanito. Aí fora de xogo de Comas. Aí fora de xogo de Comas. Anquinda que xoga Juanito. Sabia banderola erguida por parte do auxiliar de González Lecue. A posición antirregulamentaria. Momento que se vai producir o primeiro troco por parte do Murcia. Vai entrar Clos no sitio de Sánchez, que parece mancado dunha perna. Vamos a tentar falar co xogador que sai do terreo de xogo a ver cal son as súas opinións, sempre cando González Lecue, o árbitro de encontro, autorice este troco. Parece que agora deuse conta do troco e autoriza a saída do terreo de xogo de Sánchez, sendo sustituído por Clos. Sánchez, este gol hace que ahora tengáis que sufrir mucho más, tengáis que luchar más. Claro, pues si no han metido gol hay que ir a ganar nosotros ahora. Además el Albacete consiguió la victoria prácticamente. Bueno, no lo sabía, pero bueno, nosotros sabíamos que no la jugábamos aquí, puesto que ellos lo tenían más fácil. Gracias, Sánchez. Por lo tanto, un dianteiro, Clos, que sustitúe a Sánchez a marxe desa lesión do defensor do equipo murciano. Felipe Mesones non ten agora outra alternativa que xogar a baza do ataque. O saque de Josu, balón que chega a Xosé Ramón, toca este para Villa. Non correu nesta ocasión Villa. E o saque de porta para o Deportivo. Villa que se queixa, como poden apreciar nesa imaxe, do seu ombro esquerdo. E Ricard que pasou a ocupar agora a posición de Sánchez na cobertura do equipo murciano. Cortou Aspiazu. Núñez.
Atención a este Jodinovic, recuperó o balón. A falta de Núñez, novo cartón amarelo. Evidentemente González Leque non ten problemas a hora de botar a man o seu peto para sacar os cartóns amarelos. Son 6-a nesta segunda metade, 3 no primeiro tempo, 9 amoestados. Son 8 amoestados, non 9, 4 por bando. Equitativo reparto de cartóns por parte de González Leque. Stojadinovic, que ten que ir a banda para ser asistido, pero rápidamente volta ao terreo de xogo, mentres poderían observar o rostro de Arsenio e o segundo adestrador Carlos Ballesta no banquiño do Deportivo. Sacou a falta Fran sobre Aspiazu. Aspiazu que perdeu o balón, que recupera para o equipo murciano Correa. Tocou Núñez, Aquino meteu a cabeza Fran e finalmente é Juanito o que se leva o balón. Clos conseguiu recuperar José Ramón para o Deportivo. Villa, posición correcta. Atención ao contraataque do Deportivo. Pola dereita, Giro, home que recibe. E finalmente o balón saiu a córner. Ricard, como decíamos, pasou a ocupar a demarcación do lesionado Sánchez, o que mandou a córner. O segundo córner que vai lanzar o Deportivo. Tamén igualdade nos lanzamentos dende a esquina. 2 para cada equipo nesta segunda metade. Lanzaron un Deportivo e Murcia no primeiro tempo. Situando o balón Fran. Balón cara a área, sae Fernández con autoridade por alto. O saque rápido cara a posición de Clos. Aquino. Tocou José Ramón, vai recuperar o Murcia. Erro nesta ocasión de Juanito, non o acompañou Núñez. Recupera Villa, Villa deixa para Aspiazu, este novamente para Villa, cortou ben Núñez. Villa que ten problemas no seu ombro esquerdo. Xoga Juanito, hai falta de Fran. Minuto 21 e 50 segundos. O Deportivo que segue vencendo por 1-0. Juanito. E a falta nesta ocasión de Aspiazu. Segue esa tónica dos primeiros 45 minutos, faltas continuas. Arsenio que se puso en pé para chamar a algún xogador, posiblemente Villa, que se queixa. Chama a Canatlarovski. Sin duda vai ser o primeiro troco que faga Arsenio neste partido. Decíamos que Villa non se mella en condicións físicas de seguir anteriormente. Nun sprint levaba o brazo esquerdo pegado ao seu corpo. Síntoma inequivocado das molestias do dianteiro deportista. Atención ao balón e o remate coa testa de Comas, que se foi á esquerda da meta de Josu. Minuto 22 e medio e a gran oportunidade. A falta que bota Correa e observen Comas como gaña a acción a Sabín Bilbao e a piques de sorprender a Josu. Unha nova repetición. Afortunadamente o balón saiu desviado. O troco do Deportivo vai ser Canatlarovski por Aspiazu. Parece que Villa veo a to banquillo a dicerlle que podía aguantar e Arsenio decidiuse por cambiar o centrocampista. Tocou Clos. Falta de Aspiazu. No momento que no banquiño Deportivo amosan o cartón con número 6 para facer ese troco. Aspiazu, polo tanto, que se vai retirar e o seu posto vai ser ocupado polo yugoslavo Canatlarovski. Minuto 23 e medio cando se produce ese primeiro troco nas ringleiras do Deportivo. John, de momento as cousas non poden estar mellor. Pues sí, tenemos el partido encarrilado y a ver si terminamos de resolver el partido. O Murcia agora abrindo as súas filas, o Deportivo pode marcar máis. Sí, desde luego ahora tenemos más opciones porque el primer tiempo ellos estaban con una tupidísima barrera y que no nos permitía apenas jugar. Nesta ocasión o Deportivo que tentaba ser o contragolpe estivo
máis rápido. Ricard tamén levaba vantaxe, non tivo problemas para acceder a Fernández. Cortou Albistegui. Tocou Juanjo. Atención a Eraña. O disparo de Eraña. Josu, que non chapou inicialmente, o susto no corpo de todos os afeccionados. E finalmente o porteiro deportivista que se fixo co balón. O saque longo. Stojadinovic que non chega, corta Juanjo. Fran. Eraña. Tocou Juanito, balón chega a pés de Fran. Fran cara a Villa. Posición correcta de Villa. Atención a internada de Villa na área. O remate que desvía Fernández a córner. A oportunidade no contragolpe de Villa. Posiblemente tamén o dianteiro do Deportivo estaba tratando de buscar un penalti. Manolo, home que acosaba por tras a Villa, e Fernández coa súa intervención mandando a córner. A nova repetición. E observen ao brazo de Villa, semella que ten dificultades para correr, pero Arsenio opta porque sega sobre o céspede o dianteiro asturiano. Terceiro córner na segunda parte a favor do Deportivo, que botou Fran. E novamente moi pechado por alto, sen problemas para Fernández. Klos. Jukic. A piques de perdelante Comas. Se levaba o balón. Klos, e novo cartón amarelo. Novo cartón amarelo que vai mosar González Leque. Jukic semella que recibiu un golpe na súa caída. Aí está a repetición, ese balón que perdeu Jukic. Meteu o corpo para impedir a internada de Klos. E foi o dianteiro, o ex internacional, o que golpeou o defensor do Deportivo. González Leque agardando, como é preceptivo, que Jukic se reincorpore para mostrar o cartón amarelo. Minuto 26 e medio. Deportivo 1, gol de Stojadinovic. No minuto 8 e medio desta segunda metade. Murcia 0. Correa, o que foi o lanzamento da falta. Balón cara a área. A saída de Josu. E hai falta. Hai falta de Josu. Entraba con forza Juanjo. E foi o que cometeu a infracción sobre o porteiro do Deportivo. Unha infracción que vemos nesa repetición. Josu tomándose con calma o lanzamento da falta. Hai falta clara nesta ocasión de Manolo. Sobre Gil estaba o defensor murciadista colocando o brazo sobre o hombro de Gil. Apercibiuse perfectamente González Leque e indicou a infracción. Sacou Albistegui, Canatrarovski. Fran que perdeu o balón. Atención ao contraataque do Murcia. Xoga Comas diante del Jukic. Sacou perfectamente Jukic ese balón. E agardando o xogador yugoslavo. Errou agora no pase cara a Stojadinovic. Cortou Eraña, meteu o pé Canatrarovski. E saque de banda que favorece o Murcia. Agora presión do equipo murciano prácticamente total. Controla Klos, Eraña. Correa, incorporado como extremo centro de Correa. O balón que toca Manolo cara a Aquino. Diante de Aquino, Albistegui conseguiu centrar, pero mal directamente fora. 28 minutos e 17 segundos. Ainda tempo para o sufrimento para os afeccionados que enchen estas bancadas do estadio de Riazor. O Deportivo que está tocando coa punta dos dedos o ascenso a primeira división. 17 minutos ainda restan para que se vexa cumprido ese objetivo. Tocou Gil cara a José Ramón. José Ramón perdeu ante Comas e falta. Falta indica González Leque. Teñen moitos problemas os xogadores do Deportivo para xogar no centro do campo, mentres ven a Uralde Alvis
e Mújica facendo exercicios de quencemento da banda. Albistegui. Balón cara a área, Villa non chegou a tocar ben. Vai controlar Núñez. Comas, cortou Sabín Bilbao. Balón para Juanito. Sabín Bilbao, hai falta de Comas. Hai falta de Comas, desprazou o defensor do Deportivo cando tentaba xogar o esférico. Observen a repetición. E a falta indicada por González de Leque. O mesmo Sabín Bilbao vai ser o encargado de facer o lanzamento. Cara a Stojadinovic. Loitando con Juanjo, a caída de Stojadinovic. E o árbitro indica que foi falta de Stojadinovic. Efectivamente. Aí está a repetición. González de Leque indicou falta do atacante do Deportivo. Sacou Fernández. Martín Lasarte. Tocou Fran. Balón para Sabín Bilbao. Villa. Kanatralovski. Atención, posición correcta de Stojadinovic. Aí Fernández, o remate. E gol de Stojadinovic. Minuto 30. Stojadinovic, que acaba de marcar o segundo tanto do Deportivo. Subido a grada, felicitándose él mesmo co público por este segundo gol. Felicitado por todo o mundo que se atopa nas pistas por a consecución deste segundo gol a prol do Deportivo. Era correcta a posición de Stojadinovic, o pase de Kanatralovski perfecto. Stojadinovic que salva a saída de Fernández, marcando o segundo tanto. Unha nova repetición. E o segundo tanto para o Deportivo. Restan 14 minutos para chegar ao 45 desta toma. Se aprecia perfectamente a posición correcta. Arsenio, con esto casi se sentencia, non? Con este gol que casi se sentencia o partido. Con este gol, bueno, vamos a ver, eu espero que sí. O Murcia ten que abrir máis as súas filas aínda e o Deportivo ahora está xogando ben. Xa está bombeando moitas pelotas, sobre todo nas faltas, que non son moi peligrosos, sí. Non sabemos que motiva que González de Leque non autorice a realización do encontro. Se mira que o balón, efectivamente o balón que non aparecía. E o entusiasmo que se desborda nas bancadas de Riazor tras este segundo tanto de Zoran Stojadinovic. O Murcia agora sí que se terá que volcar totalmente cara a meta do Deportivo. E vexamos se o equipo coruñés aproveita esa circunstancia para incrementar a conta. Non ten problemas Albistegui para sacar ese balón directamente ás bancadas. Minuto 32 e medio, Deportivo 2, Murcia 0. Os afeccionados que non devolven o esférico. E observen o entusiasmo dos afeccionados, dos seguidores deportivistas, que despois de 20 anos poden ser testemunhas novamente do ascenso do equipo coruñés. Hai falta favorable a Murcia, indicada por González Leque. Eraña. Balón cara a portas a Josué Rou na súa saída, o porteiro do Deportivo. E o balón que indica o árbitro que é saque de esquina. Terceiro saque de esquina para o Murcia. O erro monumental nesta ocasión de Josu na súa saída. E Aquino, mentres ven a repetición, Aquino disposto ao lanzamento deste córner. Villa ten que retrasar a súa posición. O córner de Aquino, segundo pau. Fran, que non consigue, agora si conseguiu sacar o esférico, vai controlar José Ramón, perfecto control do balón. Xoga con Fran, atención, posición correcta de Kanatralovski, acompaña noutro para Stojadinovic. Aí está Stojadinovic e remata, receitando Fernández.
Finalmente córner. Qué gran oportunidad para o Deportivo de incrementar la cuenta. Pero en esta ocasión, aí está, repetición, chegou un pouco a contrapé a Stojadinovic. O esférico, eso deu oportunidade a que Fernández puidera rexeitar o lanzamento. Unha nova repetición, observen como ten que frear na súa carreira Stojadinovic. E o balón a córner que vai botar en Villa. É o cuarto córner favorable ao Deportivo nesta segunda metade. 5 no total do encontro. O primeiro pau, cortou a defensa murciana, saca Núñez. Recupera Sabín Bilbao. Controla Fran. Kanatralovski. Para Gil. Chegou rápidamente Ricard. E novo córner favorable ao equipo gorñés. Minuto 35. 10, polo tanto, para que se cumpra o tempo regulamentario. Habrá que agardar o tempo que engada o vizcaíno González Leque. Villa saca en curto cara Gil. Este nuevamente para Villa. O centro de Villa. Cortou Juanjo. José Ramón. Manolo. Martín Lasarte ante Comas. Va a controlar Eraña. Chegou rápido Fran. Le mandó o balón fora de banda. Ocou Núñez. Ricard. A bola, balón que petou en Villa. A presión dos xogadores do Deportivo. Levaba Stojadinovic, pero hai falta. Falta favorable ao equipo murciano. Sacou rápidamente Ricard sobre Juanjo. Manolo. Manolo que vai mandar novamente un balón bombeado cara a área. Ali vai Yosu. E chapa sen problema. Los diante do porteiro do Deportivo, saque longo de Yosu. Stojadinovic, tocou Juanjo. Eraña. Clos. Sabín Bilbao, atención a ver si chegou Stojadinovic. Atención, balón, posición correcta. Indica fora de xogo. Posiblemente estivera en fora de xogo Villa. No centro do ataque do Deportivo, non Stojadinovic. Esta toma moi difícil apreciar realmente a posición. Cando xoga novamente o Deportivo, José Ramón. E hai xogo interrumpido. Acción de Clos sobre Albistegui. Arsenio, evidentemente o adestrador do Deportivo non pode quedarse adentro do banquiño. Albistegui que se reincorpora. Minuto 39 da segunda parte. Deportivo 2. Ambos los tantos conseguidos por Stojadinovic nesta segunda metade. Minuto 8 e medio e minuto 30. Murcia 0. Sabín Bilbao. O que vai golpear o balón. Fran e Núñez. Ningún dos dous chegou o balón e indica a González Leque que houve falta de Fran. Sacou rápidamente Fernández, pero hai que repetir xa que non fora nese punto onde se cometera a falta. Agora sí, Ricard deixou para Juanito. Juanjo. Manolo. Juanjo. Balón cara a Comas. Foise de Martín Lasarte. E atención que Martín Lasarte xa ten un cartón amarelo. Está preparado xa o segundo troco. Vai sair de torre de xogo Fran, sustituindo por Alvis. Sin dúbida xa Arsenio que quer premiar a loita de Fran ao longo do partido tamén, que Alvis controle máis a pelota á espera de que pasen estes últimos minutos de partido, concretamente 5 últimos minutos de encontro. 5 últimos minutos máis o que prorrogue González Leque. Alvis, cales foron as instruccións de Arsenio ahora para estos últimos minutos? Pues que aguante el balón, que esto ya está acabado y que pierda la menos cantidad de balones posible. Gracias, Alvis. En esta ocasión, González Leque semella que perdonou o segundo cartón amarelo a Martín Lasarte. Afortunadamente, a falta que vai lanzar Aquino. 5 homes do Murcia dentro da área do Deportivo. Ali vai o saque cara a Juanjo. Tocou Juanjo e controla
O ese balón o porteiro do Deportivo Yosu. Yosu sacando cara a posición de José Ramón. Con el Ricard. E indica falta González Leque cando se pide dende a banda ese troco de Alvis por Fran. Apercibiuse a González Leque. E o segundo troco que se vai producir no Deportivo. Fran que abandona o céspede ante a ovación pechada dos alrededor de 30.000 afeccionados que enchen o estadio de Riazor. E Ricardo Alvis que vai a ocupar o seu posto sobre o céspede nestes 4 minutos, 3 minutos e medio concretamente que restan para a conclusión do partido. Fran, un premio a este final de temporada tremendo. Sí, esperemos que este sea el resultado definitivo. ¿Se puede mantener este resultado? Sí, la verdad que sí. Pienso que está casi todo resuelto. La verdad que va a ser muy difícil que remonten este 2-0. As verbas de Fran acosado por todos os nosos compañeiros cando sacou xa a falta o Deportivo. Gil loitando con Manolo, sacou Manolo o balón para Correa. Correa, balón cara a Comas con el Sabín Bilbao. Jukic que vai o cruce e manda fora de banda. Protestas de Comas. E a fora de banda que vai votar Núñez. Mentres teñen a Comas en imaxe. Villa, que a pesar dos seus problemas aguantou sobre o céspede. Stojadinovic. Alvis. Pola dereita entra José Ramón totalmente só. Balón para José Ramón, posición correcta. Atención a José Ramón que encara a Fernández. Vaise José Ramón. Pechado o ángulo e rematou fora. Echouse moito o ángulo de tiro José Ramón no seu caneo a Fernández. Arsenio consultando o seu reloxio. Son 43 minutos da segunda metade. Esta é a repetición. Os afeccionados a tomando posición para a invasión do campo. O remate do partido. Sacou entre os menos unha nova repetición. Sacou o Murcia xa de porta. Controla Eraña con el Gil. Cortou Gil. Kanatlarovski, erro de Kanatlarovski. Fora de banda. Eraña, Correa. Aquino que non controla. Alvis. A saída de Alvis. Balón para Villa fora de xogo. Fora de xogo indicado polo xuiz de liña. O balón Núñez. Cortou Stojadinovic. Atención a acción de Stojadinovic. Perfecto yugoslavo. Cortou agora Ricard. Ricard que retrasa para Fernández ante a presencia do dianteiro centro do Deportivo. Entramos no teórico último minuto de partido. Clos. Corta Sabín Bilbao. Indica falta González Leque. Os afectados que evidentemente lles costa traballo permanecer nas súas localidades no banquiño do Deportivo. Realmente un caos. Observen a Arsenio, todos de pé, rodeados de medios de comunicación. A piques de cumplirse o minuto 45. Cortou perfectamente Sabín Bilbao que conseguiu evitar o saque de banda. Ricard. Atención, Stojadinovic. Mandou balón cara adiante. Ricard e Gil. Xuntou ese balón. Fora de banda. Cumpriuse xa o minuto 45. Agora tempo de desconto. Jukic. O Deportivo mandando balóns cara adiante. Controla Juanjo. Tocou Aquino. Hai posición de fora de xogo de Comas. Fora de xogo de Comas indicado por González Leque. A piques de chegar ao 46, minuto 46. O Deportivo podemos decir que ten os dous pés en primeira división.
Tiña que ocorrer algo catastrófico para que así non fora. Balón en poder de Josu, diante del club. Los jugadores deportivos reclamando ahora a González Lecue. Tocou Correa. Stojadinovic loitando con Eraña, indica González Lecue que hai falta do xogador do Murcia. O disgusto evidente dos xogadores do equipo visitante, tiveron o ascenso prácticamente na súa man ao longo de toda a temporada e agora se ven abocados a xogar a promoción para acadar o objetivo de subir a máxima categoría. Xoga Juanito. Vai cortar Albistegui. Patadón cara adiante. González Lecue consultando o seu reloxio. E final neste momento, final do partido deportivo en primeira división. Arsenio, por fin conseguimos. Conseguimos, sí, conseguimos. Va. Arsenio que quere estar alegre xunto aos seus pupilos con todo o mundo. O campo ahora está completamente abarrotado de xente. Vamos a falar. Sabino, por fin conseguiuse. Sí, por fin ha sido. Hemos esperado mucho tiempo y bueno, al final nos ha sonreído la alegría. Una experiencia inolvidable esta, ¿no? Sí, yo creo que sí. Creo que como esto no se puede vivir nunca. Gracias, Javín. Vamos a falar con José Ramón, que está asediado. José Ramón, realmente una experiencia increíble. Sí, increíble. Creo que durante toda mi carrera deportiva, creo que no me voy a tener esta gente tan maravillosa, ¿no? ¿Qué camiseta? Estás muy emocionado. No, joder. Sí, normal, después de tantos años. O Deportivo esperando subir a primera, bueno, ni más ni menos conseguimos con este equipo que merecíamos, ¿no? Presidente. Ya nos conocemos de sobra. Presidente, por fin se consiguió. Sí, se consiguió al fin. Yo creo que era lo que pensábamos. El equipo estaba en ese momento que hasta se quemó el gallo, me cago en la puñeta. Tenía que ser, ¿no? Efectivamente.